A aposta do Concello de Vilagarcía pola mobilidade sostible é un dos seus piares dende que o goberno de Varela chegou á alcaldía no 2015. Dende entón, a vila está mudando o seu aspecto coa creación das ciclovías e, ademais, cada ano súmase a celebración da Semana Europea da Mobilidade. O Concello presentou a programación deste ano baixo o lema Pola túa saúde, móvete de forma sostible. Pola túa saúde, eu diría entre paréntesis, pola saúde de todos, porque non só é pola nosa, senón que pola dos demais. Pola nosa, porque cando camiñamos ou andamos en bici, melloramos o sistema respiratorio, o circulatorio, o muscular, e por outra banda non contaminamos, o cual é beneficioso para todos, non? Do 16 ao 24 de setembro, o Concello organizará 9 actividades diferentes para fomentar a actividade física. Hai que incrementar a actividade física, para a qual necesitamos unha mobilidade moito máis activa, e fomentar a cidade de proximidade, poder realizar a maior parte da vida camiñando, ben ata os nosos destinos habituais ou ben ata os transportes públicos. O que hai que facer, polo tanto, o que hai que facer máis? Camiñar, bici e, como complemento, o transporte público. Entre as actividades destacan a ruta en bicicleta pola Vía Verde e o paseo nocturno, unha xornada que demostra que a mobilidade sostible é posible tamén polas noites. Entre o Parque do Cabadelo, ir ata Carril, naquela rotonda isleta ao lado da playa, onde estaba o antigo restaurante Vila Xoán, non sei se sabedes ali naquela volta, volver ata Carril, polo paseo da playa, e retornar ao Cabadelo. E ao final, pois, farase un sorteo de agasallos ciclistas e outras cousas. As actividades están abertas ao público de todas as idades e sen límite de prazas. Entre as xornadas tamén teñen o seu espazo os máis pequenos co chamado urbanismo táctico. 2 actividades nas que os nenos e nenas farán un debuxo na Avenida da Mariña e ademais recibirán unha charla do ciclista Gustavo Veloso.